Hoxe, en Memorias da Terra, neste primeiro capítulo que esperemos que continue esta saga, imos falar dun persoaxe que deixou un legado moi interesante e cheo no que é a historia da nosa terra galaica. Nos retornamos ao tempo dos suevos, a un dos seus principais reis, Requiario, o cal con el o reino suevo alcanzou tal vez un dos seus maiores esplendores e expansión e ao mesmo tempo, ca súa morte, pois a primeira de gran decadenza e crise do reino. Nos situamos no século V da nosa era, principios do século V, e recordar de que os suevos eran unha tribu xermánica que entran no que era o Imperio Romano daquela época, que estaba nunha grande e profunda crise, e se instalan na antigua provincia da Gallaecia, que era o que hoxendía a terra galaica, pero bastante máis expandida. Co seu primeiro rei, Hermerico, fundan o primeiro reino independiente da Europa dentro do que era o Imperio Romano, é dicir, da Europa occidental. Este rei decide ter unha política de colaboración e vasallaxe co Imperio Romano. Primeiro cas autoridades que estaban na Hispania e posteriormente co propio emperador, con Roma, con Honorio. Mantén esa política que romperá o segundo rei, que é seu fillo, Requila, que aproveitando as crisis internas romanas, as guerras civís e o vacío que deixan na Península Ibérica a tribu dos alanos e dos vándalos, decide expandir o reino, entrando así en cidades como Mérida e Sevilla. Ya alá polo ano 448, cando este morre na súa corte, que xa estaba instalada en Mérida, e sube ao trono o seu fillo, que era Requiario, que vai ser o protagonista desta historia. De seguro Requiario xa acompañaría a seu pai Requila nas campañas de expansión e de rapina pola península, polo que xa tendría unha visión como comandante militar pese a súa xuventude amplia. Recordar que cando sube ao trono é o primeiro rei xermano que se converte en cristiano católico, pois hasta agora os xermanos, os suevos entre eles, eran de fe católica, de fe cristián, pero arriana. Requiario seguramente saca unha boa visión de ter unha alianza co clero establecido na Gallaecia e a propia aristocracia e o pobo, se convirte a fe católica e se fai católico. Despois volta a establecer a capital en Braga, antigua Brácara Augusta, que era a capital histórica da Gallaecia, e fai algo que xa mostrará a súa forte personalidade e tal vez de ser impulsivo, pois é o primeiro tamén rei xermano que acuña moneda onde aparece seu nome e el mesmo. Eso sí, mantendo ese vasallaxe co que era Roma con Honorio, porque polo outro anverso da moeda pois aparece a figura e o nome do emperador e autoridade da época romana. E vai seguir ca política de expansión e influencia que seguiu o seu pai. E desta maneira, pois saquea en principio terras limítrofes ca Gallaecia, como hacia Meseta ou cara a terra dos cántabros, pero despois pasa directamente a saquear a Cartaxinese, a provincia romana da Cartaxinense. E desta maneira Roma non o ve con moi bons ollos, inda que el tal vez buscara a súa atención, porque tal vez un propósito de Requiario era converterse prácticamente no rei e líder de toda a Península Ibérica, é dicir, ter baixo o seu mando o que era o resto valeiro da península. Pero isto Roma empeza a velo xa directamente esa enerxía de Requiario como un inimigo. Desta maneira, vendo que Roma non o ve con bons ollos, decide buscar alianzas con reinos poderosos, en este caso con Teodorico I, o rei dos visigodos, tal vez o monarca máis poderoso daquela época. Recordar que os visigodos fixeron un papel fundamental na derrota de Atila nos campos cataláunicos e agora mesmo tiñan un gran poder e influencia dentro do que quedaba, por así decirlo, do Imperio Romano do Occidente. Non se sabe se Requiario realmente casa ou ca irmá de Teodorico I, o rei godo, que tiña capital en Tolosa, hoxendía Toulouse, ou ca filla. O que sí sabemos é que Requiario, cando vai buscar a súa esposa, a súa prometida, saquea as terras dos cántabros, saquea Euskadi, parte de Navarra, e lle leva todo isto, o que é o saqueo, como dote, e lle entrega o botín a Teodorico, cousa que debeu deixalo bastante abrallado vendo a súa personalidade, non? E a forma de entregar ese dote. Ya a partir do ano 455, cando van a mudar o transcurso dos feitos, pois Teodorico I, que seguramente sería o sogro de Requiario,
Morre e sube ao trono o seu fillo, Teodorico II, este bastante máis activo que seu pai, e a partir de agora falar de visigodos será prácticamente falar de Roma. Teodorico II nomea prácticamente el como emperador marioneta a Vito, e isto non gusta a Requiario, que coñece o que seguramente seu cuñado, e o ve como unha maniobra para a expansión do reino visigodo que tiña ao sur, ao outro lado dos Pirineos, tamén a Península Ibérica, polo que os intereses podían chegar a chocar entre ambos monarcas. Requiario, a súa forma de chamar a atención e negarse a autoridade de Avito, dese momento emperador, que volve a facer campañas contra o resto da Península Ibérica, se enfrenta de novo a Roma, nun primer momento saquea de novo a Cartaxinense, e despois decide saquear a Tarraconense, cousa que hasta ese momento que sepamos ni un dos outros dous monarcas suevos, nin seu pai nin seu avó, se atrevera a facer, pois ao parecer no pacto de Hermerico cos romanos, a provincia tarraconense, que era unha provincia directamente rexeitada por Roma e onde estaban as autoridades romanas da Hispania, era sagrada, non a podían tocar, e Requiario, pois non facéndose en este caso vasalo de Avito, pois decide atacala, cousa que non gusta a Roma e traerá agora unhas consecuencias moi importantes no que vai ser a vida de Requiario. Nestes momentos de tensión, conta o cronista godo da época Jordanes que Teodorico dende Tolosa manda varios emisarios a Requiario, a Braga, pedindo explicacións dos acontecementos, e este chega un momento que lle manda outra mensaxe a Teodorico de que ao final vai ser el o que vai a Tolosa a pedirlle explicacións. Isto máis ou menos contado do que o mensaxe que manda. Isto Teodorico claramente entende como unha hacha de guerra, polo que decide tomar medidas militares. Tal vez era o seu propósito desde un principio, porque tiña o control de Roma, polo que fai un gran contingente, non só ca súa forza visigoda, que era probablemente a forza militar máis forte da época, senón que tamén os seus exércitos tan lexionarios romanos. Tamén convence ao rei burgundio para que o acompañe e outros mercenarios de outras tribus, como por exemplo son os francos, e emprenden rumbo cara a Brácara, cara ao reino suevo, para enfrontarse a Requiario. Estamos no ano 456 e esa gran forza visigoda entra na Península Ibérica. Posiblemente Requiario non contaba que fora tan grande ese contingente, polo que decide non sair a batallalo fora do que é o seu territorio, decide agardar. Agarda, ese exército entra en territorio da Gallaecia, en territorio suevo, e se dirixe cara a Astúrica, antigua Astorga, que era a terceira cidade en importancia do reino. E posiblemente aí é cando tamén Requiario intenta buscar un sitio onde frealo. Tal vez mira que as súas posibilidades de vencelo son poucas, pero sí tal vez consigue frealo, desmoralizalos e que dé a volta. O sitio que elixiu foi o paso do río Órbigo, a pouquiña distancia de Astorga. Ali chega o exército de Teodorico, e no paso do río, que seguramente sería pola vía romana da época que iba de Pamplona a Braga, pasando por Astorga, ten que vadealo solamente onde está hoxe en día o Hospital de Órbigo, esa vila famosa do Camiño de Santiago, paso histórico do río Órbigo. Pero ao outro lado ve o exército suevo de Requiario, polo que, estando investigando a zona, buscará outro pase máis amplo que un ponte, e esa pasaxe do río seguramente se atopa a 10 km ao norte, no lugar de Armellada. Decir que Armellada o nome ven directamente de batalla, pois contan as lendas de que dous exércitos se enfrontaron no río Órbigo, e cando estaban en plena loita a un dos dous contingentes se lle mellaron as armas, as espadas, polo que tuvo que abandonar a batalla sendo vencedor o outro. Nos está contando directamente unha batalla de tempos pasados que seguramente é esta. No lugar de Armellada, decir que o río Órbigo ten moi pouquiña profundidade, igual non chega nin aos 50 centímetros na parte máis profunda, é totalmente empedregado, a superficie, dicir, é de pedra, polo que é un sitio perfecto para pasar un exército, e o río non ten unha anchura moi ancha, polo que é posible que o lugar da batalla ao río Órbigo tuvera lugar en ese punto. É o 5 de outubro cando ten lugar o enfrontamento, donde finalmente, seguramente pola superioridade numérica do exército do bando godo, pois superan os suevos, e o propio Requiario ten que fuxir, según contan ferido, e decide fuxir a toda presa cara a Braga, cara a súa capital, para intentar igual resistir, pero Teodorico, que era tamén un astuto militar,
en vez de conquistar ou porse a saquear, decide perseguilo directamente, decir, o seu rumbo e ir tras Requiario. Este, que ve que leva detrás o exército godo, escapa de Braga e se dirixe ao castro do Porto, é dicir, o que hoxe en día é o Porto, que era daquel tempo o porto máis importante da Galicia. Ali intenta embarcar para fuxir, pero contan que unha treboada non o deixa pois arrancar e é capturado polos godos de Teodorico, elevado de novo cara Braga. Ahora sí que cando chega Teodorico a Braga, con Requiario xa, decide saquear a cidade, e isto non lo conta moi ben o cronista e historiador da época, Idacio da Limia, o cal di que non respetan nin os templos. Recordar que os godos en este momento ainda son cristianos, pero de fe arriana, polo que arrasan hasta os templos cristiáns. Neste momento do fin da recta da súa vida, Requiario, tal vez no que son os calabozos do seu propio palacio, recorda todo o que contamos ata agora, recorda a súa vida e como vai rematar. Pois Teodorico, seguramente para non ter máis quebradeiros de cabeza con el, decide pois executalo e lle corta a cabeza a Requiario. Deste momento, a partir de agora, sí que Teodorico vai conquistar ou intentar o reino, o resto que pode resistir, pero pronto lle veñen malas notizas desde Roma, por o seu títer emperador, Avito, é destituído, aproveitando que ele estaba tan lonxe da capital de Rávena, e ten que marchar. Mesmo así, entra en Astúrica e a saquea. Ali dicen que había pois importantes suevos refugiados. Tamén, antes de marchar, saquea Pallentia, é dicir, Palencia, que tamén pertencía ao reino suevo, e deixa un dos seus lugares tenientes ao cargo e vixiado do reino, que é Atiulfo. Atiulfo se instala en Mérida, pero pronto traicionará a Teodorico e se autonomeará pois tamén rei suevo da Gallaecia, continuando así o reino suevo. Decir que Atiulfo dura un ano escaso reinando, porque dice que era un rei que tiña moitos excesos e hasta un pouco tolo, contan, non se cortaba hasta a hora de matar e saquear a igrexa, polo que un noble suevo, Valdrás, lle dá morte o asesina, se nombra el rei suevo e comezará un período de incertidume, crise e guerras civís, pero que bueno, que isto xa contaremos e todo vai ben para outros vídeos. Hoxe damos memoria dende aquí, dende Memoria da Terra, a un dos reis máis importantes, creemos, do período suevo, do seu panteón. Damos vida ao que foi a vida de Requiario, rei suevo da Gallaecia. E sin máis, nos despedimos dende Memorias da Terra e nos vemos en siguientes vídeos e grabacións. Un saudiño e ata a próxima.